Non é un 23 de abril máis. A conmemoración do Día do Libro vivirase este ano de xeito distinto, coas bibliotecas pechadas físicamente, pero máis vivas ca nunca a través da rede. Estábamos funcionando moito tamén en biblioteca física, que o que facíamos era prestar libros, ¿no? Bueno, pois agora as bibliotecas todas da Rede de Bibliotecas de Galicia teñen a plataforma de Galicia Lee, que é libros electrónicos en libros, pero non só libros, senón que nesa plataforma pois podes ter libros, revistas, acceso a películas, e o que facemos dende as bibliotecas agora, dende as nosas casas, pois é axudar as que xa sabían como funcionaba a plataforma, perfecto, pero senón axudar e difundir, pois eso, que siguen tendo a biblioteca aberta, pero a través das redes. Para conmemorar esta efeméride, as 31 bibliotecas da Rede Pública da Xunta veñen de publicar un vídeo no que reivindican a importancia da lectura, máis se cabe nestes tempos de confinamento. Esta iniciativa súmase ás moitas outras que desenvolven as bibliotecas galegas de xeito colaborativo dende que se decretara o estado de alarma. Unha delas é A Hora do Conto, na que a literatura infantil chega aos máis pequenos a través do audiovisual. Queremos saber que facemos, estamos pechadas, temos que facer algo. Entonces empezou con un grupo de WhatsApp, facendo A Hora do Conto. E as bibliotecas fomos sumando pouco a pouco, varias bibliotecas de Galicia, empezamos unhas pouquiñas, sumámonos máis, e cada día cada biblioteca elixe un conto e publicámonos todos nas nosas redes sociais. Mentres continúan a pleno rendemento de xeito telemático, as bibliotecas buscan xa novas fórmulas para volver á actividade presencial unha vez que se permita a reapertura. Non é doado, posto que se trata dun lugar onde impera o contacto cos libros. Aí estamos, dándolle voltas, falando entre nós a ver como se pode facer. Hai moitos lugares diferentes, non? Dende as bibliotecas municipais, dende a Xunta, dende a Biblioteca Nacional, dende moitos sitios están dándolle voltas a ver como, porque hai que darlle unha volta. Isto vai ser diferente, non sabemos como, pero sabemos que a volta, cando abra todo, vai ser diferente, pero ainda non sabemos como. Xa sexa en formato físico ou digital, de seguro que a afección pola literatura non mudará entre os moitos usuarios da Biblioteca Rianxeira, unha das máis activas de toda Galicia.